Moi bo día a todos e a todas e moitas gracias por asistir como cada venres a esta rolda de prensa na que paso a informar dos asuntos máis relevantes aprobados na Xunta de Goberno que vimos de celebrar na Diputación. En primeiro lugar, anunciolles que hoxe demos pasos novos para avanzar na construcción das residencias de dous concellos desta provincia, nos centros de atención ás persoas maiores, que son Guitiriz e a Ponte Nova. Como xa é coñecido por todos, o incumprimento do contrato por parte da empresa adxudicataria desas dúas obras, da residencia para Guitiriz e da residencia para Ponte Nova, obrigou a Deputación a elaborar os informes técnicos necesarios para proceder á resolución dos dous contratos. Poderán lembrar que no pleno deste martes aprobamos a ampliación do prazo dos traballos recollido no convenio coa Ponte Nova, porque expiraba o día 15 de agosto do 2025 e, polo tanto, xa non servía. E no caso de Guitiriz non foi necesario facer esta ampliación de plazo porque aínda continúa no mesmo en prazo. De feito, no pleno, durante a celebración do pleno, insistimos tamén na necesidade de que o Consello Consultivo de Galicia emitise o seu dictamen para poder resolver eses dous contratos, porque é un trámite obrigatorio e é necesario para avanzar neste proceso. Casualmente, este mércores recibimos a resposta dese órgano, do Consello Consultivo de Galicia, favorable á nosa petición, a petición que formulaba a Deputación de Lugo para estas dúas residencias. E, polo tanto, agora sí, xa poderemos dar este novo paso. E por iso, hoxe, na Xunta de Goberno, aprobamos a resolución dos dous contratos, o da residencia da Ponte Nova e o da residencia de Guitiriz. Agora xa podemos proceder á liquidación definitiva do acordo con esa empresa e continuar así dando pasos necesarios para reactivar as obras e que se viron paralizadas pola situación da empresa. Facémolo con todas as garantías xurídicas para poder defender o interés público a pesar das críticas en fundamento que durante todo este tempo fixo o Partido Popular. Con este paso cumprimos coa nosa palabra e reafirmamos o noso compromiso co cuidado e a atención ás persoas maiores, porque seguimos adiante con estas dúas residencias, que en definitiva o importante para os veciños e veciñas. E quero reiterar, ademais, que actuamos en base aos criterios técnicos desta Casa e agora tamén en base aos criterios do Consello Consultivo que nos dá a razón. Estas dúas residencias permítenos manter ese compromiso cos veciños a través destas instalacións que son únicas e que sacamos adiante en solitario, sin ningún tipo de colaboración, nin económica, nin en materia de xestión por parte da Xunta de Galicia, que, como saben, é a Administración que ten atribuídas as competencias en servicios sociais e, polo tanto, tamén a transferencia de recursos económicos para poder prestar eses servicios sociais. Por parte da Deputación, a día de hoxe, temos 9 residencias abertas que, ademais de ofrecer atención aos usuarios e usuarias, tamén manteñen arredor de 230 postos de traballo directos. E á vez seguimos traballando nas obras e na xestión para abrir os centros que temos en construcción en Becerreá e na Pobra de Brollón. O noso compromiso é o de sempre, o mesmo que viñamos dicindo durante moitos anos. A pesar do ruído que outros queren facer, o noso compromiso cos veciños e veciñas desta provincia sigue vixente. E por último, e cambiando de asunto, no que ten que ver coa mobilidade, outro dos compromisos tamén, a pesar do ruído que o Partido Popular neste caso pretende facer, seguimos avanzando para mellorar a rede de estradas provinciais. Concretamente, na Xunta de Goberno de hoxe, aprobamos por un importe conxunto de máis de 900.000 euros 3 proxectos para mellorar 3 estradas provinciais ao seu paso polos concellos da Pastoriza, de Outeiro de Rei, de Begonte, do Corgo e de Guitiriz. En primeiro lugar, unha licitación por case 55.000 euros para as obras de acondicionamento dun treito da LUP 3006 que a vía que une Meira con Pastoriza por Fonmiñá, con un proxecto que vai a permitir arranxar un tramo de algo máis de 800 metros. Esta é unha estrada moi empregada polos veciños e veciñas da zona porque vai dende o núcleo meirense da Pena
ata a LU 122 e, ademais, dá servizo a bastantes explotacións gandeiras e conecta directamente co polígono industrial de Meira, no que se atopan establecementos hosteleiros e diferentes negocios, ademais de dar acceso ao centro de saúde do municipio. As obras que se van a cometer na vía son a apertura de cunetas, a pavimentación do firme con aglomerado en quente, o repintado da vía mediante marcas reflexivas brancas e, unha vez que se inicien os traballos, o prazo de execución será de 3 meses. Faláballes de varias actuacións, outra delas é unha licitación por case 755.000 euros, que é un proxecto para mellorar tres tramos do cinto comarcal que afectan aos concellos de Outeiro de Rei, Begonte e O Corgo. Esta actuación súmase a outras moitas que xa ten realizado a Deputación de Lugo nesta vía, que, como saben, conecta un total de 11 concellos da nosa provincia e conta con máis de 131 quilómetros, polo que para a súa conservación e mantemento facemos un gran esforzo investidor. E, concretamente, os tramos que se van a arranxar son máis de 5 quilómetros á altura do límite municipal entre Outeiro de Rei e Begonte, case 1 quilómetro no concello do Corgo, preto do límite con Castro de Rei, e tamén no Corgo, preto do outro quilómetro, no alto de Gomeán. Estes traballos consistirán na reapertura de cunetas, na pavimentación do firme con aglomerado en quente, co repintado da vía e tamén a reposición dos sinais verticais. Unha vez que se inicien as obras e pensando sempre en causar o mínimo trastorno aos veciños, o prazo de execución será de 3 meses, ao igual que no caso anterior. E xa por último, en materia de infraestructuras, adxudicámoslle ao Grupo Bascuas por case 95.000 euros as obras para a instalación de alumeado e ampliación da zona de aparcamento da LUP 2304, que é a estrada que comunica o núcleo urbano coa área recreativa Sete Muíños no concello de Guitiriz. Son uns traballos que terán un prazo de execución de 2 meses e medio e que van a consistir na reparación da esplanada para o aparcamento, na execución da drenaxe, no estendido do firme e no pintado das marcas viais. Ademais, tamén se executará a canalización, cimentación e colocación das luminarias. Esta actuación súmase ao proxecto que xa realizamos dende a Deputación para rehabilitar o firme e a senda peonil e no que investimos xa no seu día máis de 100.000 euros. E remato xa informándolles que nesta Xunta de Goberno aprobamos tamén o Plan Anual de Contratación 2026, que está dotado con 13,2 millóns de euros. Explícolles o que é. Trátase de un documento que recolle a previsión dos orzamentos, a previsión dos procedementos de contratación dos diferentes servicios, así como as suministracións e obras que se pretenden desenvolver dende a Deputación Provincial ao longo deste ano. A cifra do Plan Anual de Contratación é estimativa, pero a elaboración deste texto, deste documento, reflicte a capacidade de planificación, de xestión e de transparencia coa que conta este Goberno. E pola miña parte, pois nada máis, quedo á súa disposición para calquera cuestión que necesiten. Non hai ninguna pregunta. Moi ben, pois moitas gracias e que teñan unha boa fin de semana. Gracias.